Comezamos programa en Lugo. Imos xa co compañeiro Emilio. Onde estás? A piques de boxear. Case, comeza o combate de Galicia Viva e comeza tamén este combate neste gimnasio especializado neste clube de boxeo no que hoxe imos ver todas as posibilidades que ten este gran deporte, Susana, pro físico e tamén para a nosa cabeza. Hoxe, tarde de loita, velada da man dun dos grandes do boxeo en Galicia, aquí en Lugo. Xa lles dicía que vimos guerreiros, así que temos boxeo en Lugo e en Marín. Bueno, imos agora con outro asunto que me ten sorprendida. Saben cal é o deporte de moda que arrasa nos gimnasios? Pois o boxeo. E nós estamos hoxe nun club de boxeo de Lugo. Emilio, compañeiro, que ten o boxeo que atrae a tanta xente? Contanos. Atrae, ainda que teña que arredarme así para atrás, porque agora é con toda unha institución do boxeo lucense, do boxeo galego e do boxeo español. Temos aquí a Rocky, pero Rocky de Lugo. Rocky non é verdade. Rocky Álvarez. Non Rocky Balboa. Rocky Álvarez. Balboa era de película, este é de verdade. Non, unha institución absoluta. Atención, que ten, que o que me di Susana, que ten, imos un pouco máis para lá, que ten o boxeo que a tanta xente está a atraer? Pois eu creo que agora a xente vai se desengañando que non é un deporte tan agresivo logo como decía moita xente. É un deporte que é un deses estigmas que se dixo toda a vida. Claro, visto está que desde que acaban dos rapazes ao mellor, porque é deporte de golpearse ou tal, un golpea máis que outro, porque sempre hai un algo mellor que outro. Por exemplo, eles dous son vos representantes non deste deporte, pero ademais a nivel profesional. Son Borja o de azul e Cristian o de máis escuro. Quen son? Pois son dous rapaces que xa Trujillo sobre todo leva tempo, leva igual máis tempo que Borja, pero que xa está algún curtido nesto. Xa está curtido. Próximamente meterei unhas peleas máis de amateur, como agora a que vamos facer a Gijón. Sí, se escoita, Susana. Pois que sigan peleando, que volvemos agora, volvemos nun momento. E mentres quero que vexas, están moi ben protegidos. E quero que vexas, temos unha parella de rapaces loitando e temos tamén unha parella de rapaces. Aí está, é o que quería ver eu. Aquí non é un territorio exclusivamente masculino. A ver se pode pasar, Marcos. A ver. Aquí, estamos con Josécho, que é o adestrador. Dalle, sí. Que estades facendo? Pues estamos facendo manoplas. Manoplas. Hola, como te... Ana. Ana. Ana, que xa me dicía, teño que marchar. Canto, Anaco, levas adestrando? Ui, é que vin a 6. A 6. Susana. Bueno, xa leva. Hora e pico adestrando aquí. E por aquí temos unha persoa que ela, por que, como chegaches ti aquí? Quen viñeron primeiro? Los niños. Os teus fillos, ela dixo, xa que teño que esperar no coche, empezo a darlle as manoplas. Veña, dalle aí. E agora? Dándolle esas manoplas. E se falamos, Susana, agora está ela. E se falamos, agora entro por aquí que vou pro ring. Atención, a primeira vez da miña vida. Pero vas pelexar. Atención, porque no ring, detrás destas mechas, sí, desta pel sintética, temos a primeira xuíza crono nacional, non si? Sí, sí. En que ano se foi iso, Alicia? No 2007. No 2007. E ti impartes xustiza ou tratas de facelo? Trato de facelo, porque a raíz deso ainda saquei a licencia de delegada da Federación e de xuiz árbitro. Pois ala, arbitra que nos vemos te desde aquí a ver como é na distancia ese derradeiro peche desta pelexa, Susana. Atención, marcou o remate. Logo volvemos con outro asalto en directo. Hoxe boxeo aquí en Galicia Viva. Hoxe boxeo en Galicia Viva. Volveremos a Lugo, pero agora outra cousa. E hoxe pechamos programa facendo boxeo en Lugo. Emilio, compañeiro, nese club de boxeo de Lugo que hoxe visitamos, ti vesme a min boxeando. Pero quero que subáis la guardia, Trujillo, hai que bloquear e contestar. E tú igual. Mira, o que me faltaba era a mí, pero eu quero estas directrices que se dan en pleno combate agora neste asalto con Rocky. Sí, segue Rocky, que lle estabas a dicir? Hai que estarles aí encima, se non se despiste. Porque ti este... Aí está esa de la charreta. A este rapaz, a Cristian, estaba a preparar para un combate dentro de 15 días, non? Sí, dentro de 15 días ten un combate moi importante. Hai que apretar. Un boxeador cubano é o ídolo dali de Gijón. Veña, dalle aí, como di Susana, aprietalle un pouco que isto vexo. Vamos ese coche de izquierda, venga va, máis rápido. Veña, máis rápido, vente por aquí, que quero que vexamos as novas xeracións tamén
Fixádevos por aquí, A ver. todo este abano que temos aquí. Rapaces entre que idades? Sí, ¡Qué ambientazo! chavales de 12 añitos ahí, de 14, Dalle duro. 14, Susana, atenta, y 16. Estos otros chicos que no van a debutar estos son. Este rapaz vai debutar agora. A ver se pedimos aquí. Veteño... Ui, espera. Oh, como lle dá? Debuta xa en breve, non? Sí, 16. Como van? Como vai a preparación? Muy bien, corriendo los sábados y domingos. Sí. Pois a la veña, dalle caña, que isto é todo Entregado teu. ao Duro, boxeo. mira, eu botome para atrás por totalmente. La derecha recta, venga, y Mira, repetimos la derecha, va. Pero temos agora un pouco así para Mira o atrás, Rocky que porque non para. fíxate se temos novas xeracións aquí. Mira que dúas xeracións temos aquí. Dous irmáns, son irmáns de 10 e 11 fíxate, anos. que bonito. Fillo dunha das rapazas que viamos ao comezo. Aquí temos a Carla. A ver, Carla, sigue Ai, como a dándolle. miña Carliña. A ver, eu quero saber quen foi o primeiro. Fuches ti, Carla, ou foi teu irmán? Quen foi primeiro en querer vir para aquí? Aitor. Aitor. Foi Aitor, Bueno. que agora está aquí precisamente con Josécho, que a súa vez é fillo do Rocky de Lugo. Ves que Fíxate. todo está en familia, coa nai suiza que vimos antes. E esta imaxe que nos dá, que ademais de boa preparación para o fondo físico, temos futuro no boxeo de Lugo, non sei? Señor, como siga así, madre mía, estos chavalitos, cuando tengan 14, 15 añitos, pues ya saben hacer todo como cualquier profesional. Hai Susana, canteira. con este xeito, fíxate, con esta imaxe do futuro do boxeo galego e de Lugo. Aquí deixamos vos todos hoxe combatendo duro aquí en Lugo. Pois xa dixemos que hoxe viñamos un pouco guerreiros. E xo ben, rematamos facendo boxeo no Galicia Viva. Mañá volvemos, a hora de sempre, con moitas cousas, pero é sorpresa. E mañá, a hora de sempre. Sexan moi felices, como sempre. Grazas pola compañía.